O Centro de Formación, Innovación e Emprendemento de Boiro acolleu a entrega do distintivo Benestar Social, un forte recoñecemento ás persoas, empresas e entidades que se destacan pola súa labor social e de voluntariado no municipio. A primeira distinción da noite foi para o voluntariado de Cáritas de Boiro, recoñecido pola súa incansable labor a favor do benestar da veciñanza sen distinción de orixe, sexo ou relixión. Tamén foi premiada Ana Alejandra Santiago, responsable de Comoxo Organics, un proxecto que mestura produción rural, turismo e cultura, e que promove o voluntariado e a posta en valor do noso rural. Desde Cáritas temos algo que é moi importante. Evidentemente, o máis importante sempre é traballar por as persoas, e as persoas, sobre todo as máis necesitadas, as situacións. 70.000 voluntarios e 6.000 traballadores a nivel nacional implican o que é o traballo cara ao que é a sociedade hoxe en día. A deputada de Servizos Sociais da Deputación da Coruña, Mar García, tamén estivo presente no acto, lugar no que aproveitou para resaltar a importancia dos servizos e o benestar social. É un orgullo estar hoxe aquí para celebrar algo que vai máis alá dunha entrega de distintivos. Celebramos a forza dunha comunidade que coida, que acompaña e que entende que o benestar social é unha responsabilidade compartida. Quero recoñecer especialmente o labor do Concello de Boiro, que leva anos demostrando que cando se poñen as persoas no centro, as políticas sociais deixan de ser teoría e convértese en impacto real. E, se me permitedes, quero destacar o traballo do Concelleiro de Política Social, Raúl Treus, polo seu compromiso continuo, pola súa proximidade e pola súa aposta por fortalecer os servicios e as entidades do municipio. A continuación, a deputada fixo entrega do premio na categoría da entidade social, o cal foi para a Asociación Acreva pola súa aportación ao benestar das persoas con problemas de saúde mental. Así mesmo, o director xeral de Inclusión da Xunta de Galicia resaltou a importancia da colaboración entre administracións e foi o encargado de dar o galardón da categoría Inclusión á Fundación Meniños, pola súa labor cos menores e as familias do municipio e da comarca do Barbanza. Este algo que fomos creando e que fomos facendo pouco a pouco non se podería facer sin dous ingredientes moi importantes, non? Naquel momento, cando empezamos a contactar cos concellos e demais, tivemos a sorte de atopar a un grupo de persoas con unha calidade humana e profesional impresionante que nos permitiron conocelas, que nos permitiron presentalas e que nos permitiron acompañalas en crear un equipo de traballo que é o que hoxe en día vai cocendo o programa pouco a pouco e é o que realmente temos que agradecer que hoxe nos esteades facendo este reconocemento. Por outra banda, o subdelegado do Goberno, Julio Abalde, participou no evento resaltando a importancia de colaborar para acadar así unha sociedade máis inclusiva e igualitaria. El mesmo foi o encargado de entregar o premio á igualdade ao persoal sanitario do Centro de Saúde de Boiro, pola súa boa coordinación nos tratamentos das vítimas de violencia de xénero. Un recoñecemento á súa profesionalidade e empatía. As autónomas do Goberno, a través de poñer fondos necesarios para que iso sea posible, temos que traballar precisamente para axudar, para darlle ferramentas, para darlle fondos, para que estas asociacións que hoxe están sendo reconhecidas podan facer esa labor de voluntariado, de colaboración, de cooperación. E ademais estamos tocando todos os puntos que eu creo que son importantes, desde a fixación de poboación no rural, creo que ademais o proxecto francamente importante, desde temas de apoio ás persoas que teñen problemas de saúde mental, as relacións familiares, todos os que están pasando por aquí, o que están poñendo en riba da mesa son os problemas que temos como sociedade. E nós, como administración, o que temos que poñer son os medios para que esos problemas podan ser resoltos. Na categoría de méritos extraordinarios, o recoñecemento foi para Digna Iglesias, traballadora do Servizo de Axuda no Fogar, que se xubilou este ano despois de anos de dedicación ao benestar dos máis vulnerables. Por último, o distintivo de superación e exemplo foi para Tamara Vila, unha veciña de Boiro que, a pesar das dificultades, loita pola accesibilidade e a integración de todas as persoas no municipio. Unha noite emotiva na que o Concello de Boiro reafirmou o seu compromiso co benestar social.